conferencia de hoxe, o primeiro que teníamos que decir era que justamente o 10 de xuño cúmprense 55 anos da morte de Carlos Maside. O Ateneo de Santiago quiso conmemorar esta data da maneira que sabemos facelo nós, que falando deste autor, deste artista e traendo ao presente. Agradecemos xa que nos acordamos, agradecemos a ateneísta Mercedes Rozas que fixo o recordatorio realmente desta data para que nos centráramos, e agradecemos tamén infinitamente a María Esther que aceptara este compromiso de facer a conferencia, de poder dictara. Non puido ser a celebración da conferencia o día 10 como nos tivera gustado que fora, justamente o día que se cumplían os 55 anos, porque hai outra charla do grupo da sección de ciencias que non se podía cambiar, pero adiantámola para hoxe e todo está perfectamente. Justamente Maside, que viviu aquí nesta rúa, no número 42, está hoxe aquí e estamos alrededor dele, nos reunimos. El foi un dos grandes artistas da nosa época gloriosa, desa época da arte, da boa arte anterior ao levantamento militar, ao golpe de Estado e á ditadura. A mí gustaríame lembrar aquí, agora, que esta arte galega estivo sempre fora da nosa escola, e de feito, moitos que son da miña quinta e algún que sexa dunha quinta máis, quinta menos, seguro que lembra como non tiñamos nin idea de quen era Carlos Maside, e fomoslo coñecendo ás veces por algo tan simple como eran as postais que nos vendía Isaac Díaz Pardo en Sargadelos, non? Esas postais que estaban por un lado o que chamaban os santos do bloque, todos os literatos, Rosalía de Castro, Valle Inclán, etc., en esas fotografías en branco e negro, e por outro lado estaban, por exemplo, de Maside a costureira ou o mercado, non? Esas imaxes que nos foron achegando realmente o que era a nosa arte e que a nos nunca nos falara ninguén dela en ningún sitio oficial, en ninguna institución. Esa arte que tamén coñecemos, por exemplo, polos calendarios, cando a Fundación Caixa Galicia era realmente unha fundación e facía os calendarios que todos nos empeñábamos en conseguir e marcábamos as láminas, e aí estaba Maside tamén, non? Así o fomos coñecendo, démonos conta de que Maside era moi grande e un artista da contemporaneidade, cando nos enteramos que Isaac Díaz Pardo e Seoane lle puxeran o nome de Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside ao museo que crearan no Castro. Non podía ser menos, non? Se levaba o seu nome era porque realmente non era un artista calquera Maside. E tamén xa dentro de quen son eu, eu vou ir a falar de Maside como profesor de pintura en Noia, como profesor do Instituto de Noia, no Vixe do Mar. Tanto a Grelo como a Manola Barcia me tiñan falado dele, de aqueles tempos. Pois ben, para falar de Maside, quen mellor que María Esther? Sería imposible conseguir outra persona que nos falara de un autor como Maside, como ela o pode facer. Ela é catedrática de Historia, con estudios e intereses moi ligados á arte, e está considerada, desde calquer punto de vista, a gran biógrafa de Carlos Maside. Formou parte do Seminario Permanente de Historia Contemporánea da Universidade, dirixido polo profesor Villares e a profesora Casanova ao longo de máis dunha dúcia de anos, e con eles ten publicado varios traballos. Eu tamén citaría a participación dela na publicación Historia Universal Contemporánea en galego, coordinada polo profesor Sixirei. A María Esther gusta de ensinar. É unha persona que ensina por vocación, ten unha vocación inmensa pola docencia, é o que sempre quiso ser e non concibe realmente ser profesora sin ter vocación. Eu creo que ademais de vocación ela ten pasión. Unha persona que sinte a docencia como algo realmente fundamental, e as persoas que nos gusta ensinar tamén nos gusta aprender. Ela ten o demostrado cando día tras día se coloca aí na segunda fila, naquela esquina, e atende a cada unha das conferencias, e cando saímos imos facendo comentarios, e justamente o comentario moitas veces dela é en relación á didáctica, a como foi capaz de chegarnos esa persona que falou, ese conferenciante, como nos soubo explicar e que ben lle pudemos entendernos o que nos quería comunicar. Pois ben, é alguén que ademais ten a relación con Maside tera moi perto, a través de Xulio, pero tamén xa por propios intereses e por todo o que dixemos da súa actualización continua por medio deste seminario permanente.
aparte de que seis unha persona que se actualiza continuamente, a que lle gusta ensinar, pero tamén lle gusta aprender, eu creo que non poderíamos seguir para diante sin falar realmente do seu interese polas reformas educativas e polas novas metodoloxías, non? Por esa maneira de implicarse no ensino que vai máis alá, que é como unha especie de reivindicación do feito da profesionalidade do ensinante, non? É alguén que cando ensina se preocupa do alumno, que lle quere comunicar realmente e quere que aprenda esa historia, esa arte de Galicia, que se interese por ela, pero tamén é alguén que invirte, non vou decir nunca que perde, sino que invirte o tempo na preparación desas clases e que invirte tamén na coordinación cos seus compañeros, non? Por iso ela fala con tantísimo cariño e con tanta pasión daqueles tempos nos que formou parte do seminario permanente da experiencia pedagóxica do Xelmírez Zun, en que ao longo de 10 anos foron formando seminarios permanentes, grupos de traballo con diferentes profesores, moitas veces ou casi sempre coordinados polo profesor Cerviño, desaparecido, Calviño, sí, que confundido, e que realmente tamén nos gustaría lembrar aquí neste momento, non? Pois ben, alguén con esos intereses, alguén que elabora materiais didácticos, que elabora libros de texto, e que exerciu nos institutos composteláns, tanto no Rosalía de Castro como no Xelmírez, ao que facíamos referencia neste momento, non? Pero, ademais, justamente por esa razón está hoxe aquí, é a biógrafa de Carlos Maside. Ten publicado moitos traballos sobre él. O libro Carlos Maside, 30 anos despois, que foi o primeiro deles en 1988, comisariou a exposición Carlos Maside, celebrada no Auditorio de Galicia, e o seu catálogo, tamén o catálogo da Diputación da Coruña, a entrada de Carlos Maside en Artistas Galegos Pintores de Nova Galicia Edicións, o autorretrato de Carlos Maside en 75 obras para 75 museos, diferentes artigos de comunicacións en congresos, diferentes publicacións tamén, por exemplo, Carlos Maside no caderno del Laboratorio de Formas. É un libro que a min me gustaría ter traído, pero con estos apuros os deixei na casa, que era a época da Segunda República vista por Carlos Maside. Un libro onde se xunta, por un lado, o que é o coñecemento de Maside e, por outro lado, a experiencia pedagóxica. Un libro onde recolle as viñetas humorísticas de Maside ao longo do tempo e a relaciona con diferentes textos de ensaio de autores da época e que forman unha combinación maravillosa, unha parella perfecta aí, que eu creo que interesa moito, é dicir, interesanos a nós como adultos e interesalle moito ao alumnado que se achegue a esa figura e a esa época histórica, que sería, como os decía, a época da Segunda República vista por Carlos Maside. Ela é socia do Ateneo e unha muller moi traballadora que generosamente nos vai facer este relatorio. E a mí, se me deixara decir, o que pasa que non me vai deixar decir, pero se me deixara decir, eu diría que, aínda que naceu en Pontevedra, forma parte da paisaxe humana desta cidade, que a cidade é máis fermosa cando pasea ela as rúas con Xulio, que son o que se pode decir unha parella guapa por dentro e por fora, que igual que non é que só embellezan eles, sino que embellecen os Maside, porque tamén embelleceu a tenda de Rosa Maside ata que os tempos acabaron co comercio digno dunha cidade que nos herdáramos e que mereceríamos que realmente seguira tendo aquela dignidade que tiña, tal como nos la deron a nós. Eu tamén diría, se me deixa, que é un espírito libre, porque só alguén así pode ter estilo propio, fora de modas, de tempos, de modistos, para ser original e ser ela mesma ao longo do tempo, e con un estilo de absoluta creatividade, un espírito libre, creativo, original e con unha sensibilidade e un mundo propio. Eu creo que aí estaredes todos, absolutamente todos os ateneístas e a xente que nos visita neste momento, estaredes de acordo, porque as que a coñecemos de perto e as que a coñecemos un poquinho máis de lonxe, solo de ver a pasar polas rúas, sempre, ao longo do tempo, a admiramos por ser justamente como é e porque trasluce, eso que leva dentro, trasluce por fora. Entón, damos a benvida e agradecemos que estés aquí para falarnos de Maside. Moitas gracias.
Boas tardes. O meu agradecemento a Pilar por as súas cariñosas palabras. O meu agradecemento aos directivos do Ateneo de Santiago pola súa invitación, que para min é un gran honor. Os meus primeiros saludos van para este público do Ateneo, tan cálido, fiel, preparado e benevolente. Amigos todos, moitas grazas pola vosa presencia. O tema que vou a desenvolver hoxe é Carlos Maside e o seu tempo. Ven sendo un percorrido moi somero pola vida de Maside e polo tempo que lle tocou vivir. Realmente é unha exposición actualizada e esquematizada que elaborei expresamente para o día de hoxe. Agora, quixera sinalar que aquí, afortunadamente, están presentes algunhas persoas que coñeceron personalmente a Carlos Maside, a quenes rogo interveñan no coloquio para enriquecer este espacio coas súas aportacións. Con esta exposición Carlos Maside no seu tempo pretendo un doble obxectivo. O meu primeiro obxectivo é o de conseguir, utilizando a figura de Maside, amosar e analizar as clásicas fases vitais dos novecentistas: vanguarda, revolución e exilio. O meu segundo obxectivo é pretender, e non é un obxectivo menos ambicioso, que este percorrido pola figura de Maside e do seu tempo poida interesar a maioría dos presentes e incluso poda ser satisfactorio e ameno. A vida de Carlos Maside percorre paralela pola primeira mitade do século XX. Nace en 1897, vive o triunfo da Segunda República, o ascenso dos fascismos, a Segunda Guerra Mundial na cuarentena das duras realidades e das longas posguerras. Vive a primeira fase do sistema bipolar. A súa prematura morte en 1958, a escuridade que envolve os anos 50, a súa actitude de estar case sempre contracorrente no posicionamento dos vencidos, fan pensar que na vida de Maside hai moito de frustración e de fracaso. Pero precisamente por ser ese o seu percorrido e non outro, Maside é representativo do seu tempo e da historia vital de moitos novecentistas. Que entendemos por novecentismo? Novecentismo é un termo acuñado por Eugenio d'Ors para referirse a un movimento estético, en principio artístico e literario, logo atribuído a outros ámbitos, protagonizado por unha serie de personalidades que nacen entre 1898 e 1914 e que fai referencia ás vanguardas. Isto é en general, pero tal vez sea necesario aquilatar o que nos entendemos por novecentismo. Nos chamamos novecentistas a todos os nacidos en torno a 1900, nun espacio que abarca 10 anos aproximadamente, 5 anos antes de 1900, 5 anos despois. Pero, naturalmente, aquí non imos falar de todos os novecentistas, imos falar únicamente dos cívicos, laicos e demócratas, aqueles que ofrecen na súa trayectoria as clásicas fases de vanguarda, revolución e exilio xa enunciadas, fases que os definen. Moitos son republicanos e todos defensores da xusticia social. Chegado este momento, creo que é necesario facer 3 puntualizacións a ter en conta en torno aos novecentistas, para justificar a súa presencia aquí. A primeira puntualización é a de expoñer que o cito que os vencella foi a Guerra Civil Española, sen dúbida o gran acontecemento, pois foi a clave que marcou as súas biografías e coincidiu co decisivo intervalo que separa na vida do home xuventude e madurez, polo tanto condicionou o seu futuro. A segunda puntualización é a de nomear aquí, con todo respeto e admiración, algúns amigos de Carlos Maside.
Seguramente é de xusticia facelo, porque estas personalidades estuveron por moito tempo esquecidas. Foron nomes prohibidos, foron voces proscritas. Xosé Otero Espasandino, Xesús Val Igai, Víctor Casas, Rafael Dieste, Plácido Castro, Valentín Paz Andrade, Arturo Souto, Antonio Ramos, Manuel Colmeiro e Antonio Baltar. Antonio Baltar, o amigo en que Maside fixo a máxima confianza ao nomearlo presidente dos seus albaceas testamentarios e, polo tanto, o máximo responsable do seu legado artístico. Antonio Baltar era médico e era tamén profesor da Facultade de Medicina de Santiago de Compostela antes de tomar o camiño do exilio. Todos eles eran novecentistas, todos eles eran cívicos, laicos e demócratas. En este momento, e a terceira puntualización sería a de insistir en que a biografía de Maside é unha biografía coral. Carlos Maside e o seu tempo, dicino eu, o titulo eu esta exposición, pero podía ser Carlos Maside aos seus amigos e o seu tempo, o Carlos Maside aos seus retratos e os seus amigos, o Carlos Maside a súa pintura e os seus amigos. Non só polo tipo de relación que Maside tivo con eles, sino pola resposta de fidelidade que o grupo mantivo para con ele. Porque Maside é prototipo de novecentismo e, como tal, representativo do seu tempo. A primeira experiencia vital de Maside é o descubrimento de Galicia. Acontecemento está ligado a dous aspectos cualitativos importantes, o como e o cando. En primeiro lugar, a toma de conciencia do feito galego verifícase en Maside dende dentro, no contacto e magisterio da xeneración Nós e coa amistade de Castelao. A figura máis afín a él non só por razóns artísticas, sino tamén sentimentales e ideolóxicas. A súa primeira obra gráfica, aínda non exenta de novas formulacións, ofrece analogías con aquel, tanto no aspecto formal como no aspecto temático. En ese senso, representa unha continuidade. Cando se produce tal acontecemento? Na decisiva década dos 20, cando empezan a apreciarse cambios de tipo económico, de tipo social, de tipo político na Galicia daquel momento, e fenómenos de urbanización ou de desenvolvemento industrial. Pero, con anterioridade, sendo neno Carlos Maside, anos antes do que estou describindo, no seu Pontecesures natal, desde a pequena tenda familiar, tantas veces interpretada na súa obra a carón da súa nai, os seus ollos albiscan con naturalidade a policromía das pezas do vestir femenino, os traballos dos pescadores do Peirao, os usos milenarios dos campesiños do Ullán, a frondosidade da terra inculta, os surcos da terra cultivada, tendas multicolores, postos con produtos e froitos da aldea, feiras, peiraos arrecendo a salitre, foron captados polo profundo ollar do neno introvertido. Mulleres en roda, xardas, chaláns e feiriantes, a sorte do paxariño, mozos, muiñeiras e rapaces, son os motivos da pintura de Maside. Eran as imaxes cotiás da súa infancia. Galicia, polo tanto, é e será o seu tema. Galicia é e será o seu asunto. A segunda experiencia de Carlos Maside, vou a decir por qué. Por que Galicia vai a ser o seu tema e o seu asunto? Por que ele escribe máis anos adiante? Describe, porque debemos pintar o que amamos, o que desexamos posuir, o que nos asalta, nos crava nas entrañas e non quere morrer. E ese repertorio de cousas, de formas, esa luz, esa cor máxica, démonos só no que amamos. Por iso mesmo é noso, é nos propio, somos nos mesmos.
pero alerta con unha condición, que semellamos que é unha condición dura. Sigue escribindo Carlos Maside, pero para que a representación de Galicia sexa válida, é condición indispensable representar o mundo. A segunda experiencia vital de Maside é o marxismo. O marxismo. Darwin, Freud e Marx, as tres mentes que organizaron o noso tempo, as tres inteligencias que aínda hoxe nos influen, presidían as conversas habituais dos novecentistas. Con respecto ao marxismo, Rafael Dieste ten escrito parodiando a Chesterton: a boa nova tennos que vir de fora de nós mesmos. A boa nova tennos que vir de fora de nós mesmos. Eles, os novecentistas, pensaban que non iba a vir a boa nova do occidente atlántico, nin da Inglaterra industrial e proletaria, senón do leste de Europa. Neste senso, os novecentistas son fillos da Revolución Soviética. Maside acolle o feito cunha profunda esperanza liberadora. Recibe ese impacto na primeira xuventud e foi seguido día a día por él a través da prensa, de fotografías e de libros. Libros que iban formando a súa inicial e logo valiosa biblioteca. A influencia da Revolución Rusa foi inmensa non só entre as masas obreiras, senón na pequena burguesía e entre os artistas e intelectuais vinculados ao pobo. A causa da Revolución Social e a defensa do proletariado foron abrazadas por Maside e por moitos novecentistas que se identificaron coa versión comunista do socialismo. Primeiro dende El Pueblo Gallego, máis tarde desde Nueva España, Maside vai a defender a Revolución Social da Segunda República. A terceira experiencia vital de Maside é o contacto con Europa. Un contacto que vai a ser indirecto, porque se vai a realizar desde Madrid, desde o Madrid de 1915. Maside visita Madrid en 1915 con motivo de cumplir o servicio militar. E o Madrid de 1915 era unha cidade moi especial, moi exclusiva con respecto ao resto das capitais de Europa, porque colocada a cidade de Madrid nunha situación periférica e neutral, a repercusión da Primeira Guerra Mundial é cultural e ideolóxica. A Madrid chega o eco das novas corrientes europeas e dos ismos que dan forma á xeneración de 1914, o sea, a xeneración de Azaña e de Ortega. Maside frecuenta o afamado Ateneo e asiste a conferencias e a conciertos. As conferencias de Ortega e as conferencias de Azaña, que neste momento é secretario do afamado Ateneo madrileño. Ali fálase e debátese e fálase del tema de nuestro tiempo, de la rebelión de las masas, de la deshumanización del arte. Maside recolle de Ortega e da súa reciente publicación en España o interese pola lectura da contemporaneidade e de Azaña a indivisibilidade do binomio cultura-política. Porque di Azaña, se a política é defensa da democracia, esa mesma política debe ser a defensa da cultura. Tanta importancia lle dá Azaña á cultura que a coloca como parte fundamental da súa definición de patria. A patria para Azaña é, a partes iguales, cultura, xustiza e liberdade. A cuarta experiencia vital de Maside é a estancia en París o ano 1926 como bolseiro da Deputación de Pontevedra. O París de 1926 era mesmo unha inspiración, caldo de cultivo do capitalismo e das forzas que se lle opoñían. En París vívese a influencia da vanguarda rusa. Kandinsky, Chagall, Malevich, Rodchenko están na cima da súa fama. En París a esquerda artística colabora na nova estética da Revolución Social. Había que vincular a arte á vida. E aquela debía de ser igualitaria e sin clases, di Walter Benjamin. O obxecto artístico xa non sería de uso privado, o seu destinatario era o pobo. Resumindo,
a esquerda artística pretendeu facer un espacio ideolóxico onde se poidera facer compatible arte e vida. En París do 1926, Maside asiste á renovación tecnolóxica. A reproductibilidade técnica con procedimentos como a cuatricomía modificara a relación público-obra de arte, facendo que se cuestionara a capacidade de pintura para chegar ás masas. Arte para a maioría, decían, aínda que isto supuxera renunciar á pintura de cabalete. A arte, seguían dicindo, non debe concentrarse en altares como son os nosos museos, debe difundirse nas rúas, nos tranvías, nas fábricas, nos soldadoiros, nos fogares dos traballadores. E no caso da pintura, elaborando grandes murais para os edificios públicos que sean obxecto da contemplación colectiva. No París de 1926, movido por esa necesidade que Maside ten de chegar á maioría social, concede unha gran importancia ao gravado e á estampa. Ao gravado lle concede gran importancia por dúas razóns. En primeiro lugar, pola súa capacidade para a reproducción exacta nos medios de comunicación, como rotativos, cartéis, periódicos, revistas. E, en segundo lugar, porque o gravado é unha técnica de uso tradicional en Galicia, e, sobre todo, nos mosteiros compostelanos. E Maside vai a valorar moitísimo o que é o uso tradicional, a tradición. Tamén lle dá moita importancia á estampa en todas as súas técnicas de estampación, en todas, e sobre todo na técnica última de cartulina ou yeso. E lle dá gran importancia a estampa como investigación metódica sobre a estrutura funcional da imaxe e como medio de profundización no significado primario dos signos expresivos e do etos popular. Por outra banda, no ano 1926, Maside, en París, concibe a forma da súa pintura. Concibe a forma da súa pintura. Se Galicia lle proporciona o tema, o asunto, París lle proporciona a forma. E na visión de Galicia que Maside percibe desde París, non hai saudade nin fatalismo. Maside non se opón aos cambios que vai experimentar ou xa está experimentando a sociedade galega, e a medida que se van facendo nidios tal convencimento, a súa pintura asume unha misión reveladora, a de salvar do esquecemento as formas, os ritos desa sociedade que inevitablemente vai deixar de ser, e fixar por medio da arte a historia actual de Galicia nunha pintura que conserve intactos para a posteridade os comportamentos que a sociedade galega elaborou ao longo do século. Para tal fin, Maside enarbola a bandeira da modernidade, con formas pictóricas e de figuración que ignoren o academicismo dos estados, con formas anticonvencionais que procedan da linguaxe das vellas pinturas, da tradición propia, do cubismo analítico, do constructivismo, do expresionismo. O noso laboratorio, decían, non só era máxico, audacioso, enfeitizado, senón explosivo e erizado de peligros. Pero que esta frase que acabo de decir, esta frase en si mesma é unha definición de vanguarda. E vanguarda en Galicia, a partir de 1925, son os novos. O termo novos ten a súa orixe, seguramente, na frase os novos non sinten moito respeto polos vellos do artigo de Rafael Rieste do ano 1926, O tempo dos antigos, no que defende o posicionamento dos máis novos con respecto a Galicia, distinto ao posicionamento que con respecto a Galicia viña mantendo Vicente Rístico e parte da xeración nova. O termo ten éxito, ten forza, non precisa de explicación. Tanto é así que na década seguinte, no ano 1933, a expresión novos foi utilizada por Vicente Risco no seu meritorísimo ensayo Nós os inadaptados para sinalar aqueles mozos que nos anos 20
se movían por un interés social. E, efectivamente, esa é a explicación máis genuína dos novos. Os novos, en Galicia, a partir de 1925, plantexan un ideario propio, no que se dá resposta aos programas nacionalistas e aos anseios internacionalistas no medio hostil da ditadura de Primo de Rivera. E agora permitideme que diga, porque creo que é necesario, algunhas características do que é a vanguarda galega. A vanguarda galega ten as características generais da vanguarda, pero con unhas matizacións e unhas sensibilidades próximas á nosa realidade. A primeira característica é a atracción polos temas de actualidade. No caso de Maside, eso se subraya coa viñeta diaria. A segunda característica é a pulcritud, distanciamento e equilibrio. Eles manteñen unha postura racionalista. Eu diría unha postura desde fora. Eles chamaban a esta postura unha postura obxectivada. Pero a primeira característica é a búsqueda da forma pura, porque o resultado final é a suma de todos os resultados intermedios. É dicir, van limando, van cortando, van estilizando o proceso hasta conseguir esa forma que eles chaman pura. A cuarta característica é defensa do popular e do tradicional. Hasta tal punto é así que eles van a decir o que non é tradición é plaxio. O din así, o que non é tradición é plaxio. A quinta característica é unha postura antirromántica, antifolclórica, anticostumista, antinaturista. E isto explica moi ben Carlos Maside Calderín. Carlos Maside di, con respecto a isto, o folclore non está na figura do gaiteiro, está na man que fai a figura do gaiteiro. A sexta característica é a utilización dunha técnica culta, preciosista, refinada, me debería decir elitista en linguaxe orteguiano, elaborada no luxo da universalía. A sétima característica é dicir que os novecentistas, os novos, a vanguardia galega é fundamentalmente cosmopolita e europeísta. E a octava característica é a creación dun arte para a maioría. Por medio de que? Por medio dos grandes murais. Pero isto non se chegou a facer, nunca puderon facer grandes murais. Por dúas razóns. Porque o tempo foi moi corto e porque as arcas do Estado sempre estuveron baleiras. O trío que lidera este movimento vanguardista en Galicia son Rafael Dieste, Carlos Maside e Manuel Antonio, que revolucionan a creación nos eidos, respectivamente, do relato curto, a pintura e a poesía. Maside realiza estampas, o que el chama estampas, que difunde na prensa diaria, que non son outra cousa máis que bocetos para grandes murais, porque Maside era monumental e podía ser en pequenas dimensións. Dieste publica en 1926 dos arquivos do Trasno, que é un conxunto de relatos curtos do que me gustaría destacar na morte de Estreliña. Manuel Antonio publica en 1928 de 4 a 4 na imprenta Nos, con Ángel Casal, con ilustracións de Carlos Maside, que cambia o rumbo da poesía galega na literatura, da poesía na literatura galega. Os tres amosan tres actitudes propias que os identifican. A primeira actitude é que xa está apuntada, xa apuntei, ímpetu vanguardista revolucionario. A segunda actitude tamén está señalada, é de postura diferencial con respecto á xeración Nos. E a terceira actitude é unha actitude de relevo xeracional. Con respecto a este último punto, don Ricardo Carballo Calero ten un texto moi clarificador que di o seguinte: Carlos Maside, di don Ricardo Carballo Calero, desempeña entre os novos idéntico papel que Castelao entre os homes de Nos, e Rafael Dieste o de Vicente Risco, cunha posición en sentido xeométrico e estrutural no senso de realizar función idéntica ou análoga nos respectivos conxuntos. Pero onde fan a súa aparición os novos?
o órgano natural de expresión dos novos e é el pueblo gallego, e aquí fan a súa aparición xunto con plumas moi consagradas da xeneración do 98, da xeneración nos e da xeneración do 14. Que era el pueblo gallego? El pueblo gallego chegou a ser o diario de maior tirada de Galicia, fundado en Vigo no ano 1925 por Manuel Portela Valladares, que vai a ser na próxima década ministro e presidente do goberno da Segunda República, cunha biografía complicada de orientación centrista e cristiana. Este galego, nado na nosa Fonsagrada e finado no exilio francés, consegue para un periódico unha nómina de colaboradores que non tivo réplica no seu tempo. Aforín, Fernández Flórez, García Ramos, José Luis Borges, Ramón Gómez de la Serna, Miguel de Unamuno, Miguel Bueno, están entre esta nómina de colaboradores. Como colabora Maside, por exemplo, en el pueblo gallego? Pois colabora de tres formas. Colabora coas viñetas de orientación político-social e ese cuadrado teatral, máxico teatral, donde fai unha representación político-social do ambiente galego, do ambiente español, do ambiente europeo, ou incluso de un ámbito máis amplio. E esta era a viñeta diaria. En segundo lugar, colabora con retratos de personalidades populares ou personas da actualidade. E esta se fai en grafito, en tinta, en carbón, porque ele facía o retrato con pasmosa facilidade. E tamén ten en xilografía, en gravado, ten retratos. Me vou a referir ao famoso retrato de Castelao, que é unha xilografía do ano 1932, e ao seu propio autorretrato, que é tamén de 1932. E tamén colabora, e a terceira colaboración, por medio de estampas. Estampas que son a súa visión personal de Galicia. Que, como dixen antes, el pensaba que iban a ser, que eran bocetos de grandes murales. Bueno, e este como colabora? E este ten unha colaboración moi interesante no pueblo gallego. Colabora no seu espacio temas gallegos sobre temas de actualidade, pero con unha altura e con un nivel impresionante. De Manuel Antonio xa non podemos falar por razóns obvias que todos conocemos a partir de 1930. Pero que representa a vanguarda galega? Mutatis mutandis representa para Galicia o que representa para España a xeneración de 1927. En este momento me gustaría facer unha descripción de como era Carlos Maside. Penso que é oportuno. Tratándose de que estas descripcións que vou aquí a ler, a primeira é de Dieste e a segunda é de Luis Oani. Di Dieste: na década dos 20, Carlos Maside era un xove delgado, de pelo abundante, moi proporcionado e máis ben alto. De mirar directo e penetrante, falaba despacio como buscando a palabra exacta e cun ritmo característico acompasado como movimento das expresivas mans. A descripción de Luis Oani creo que completa a de Dieste e di así: os que o trataron por aqueles anos falan do seu poder de idealización, da precisión dos seus razonamentos, do seu discurso despexado e limpo, da súa poderosa personalidade. Non era home de convencionalismos, nin de fáciles e fatais seguridades. Este mozo, este xoven que acaban de describir, se movía en Santiago, se movía por toda a cidade de Santiago, que era a súa cidade, xa era a súa cidade. El solía decir: Santiago é unha cuestión de espacio. Parece que é a descripción dun arquitecto, verdad? Pois non, é a descripción dun pintor. Santiago é unha cuestión de espacio. Amaba profundamente a Compostela, hasta tal punto que a pintou en todas as técnicas. E a pintou desde a catedral hasta a feira de Santa Susana, dende a Praza do Toural hasta o mercado de San Cid.
tanto a amou que deixou no seu testamento escrito que a súa obra permanecera exposta aquí, en esta ciudad, aquí, en Santiago. Pero, ademais da cidade de Santiago, que era xa a súa cidade, Carlos Maside se movía por a súa rúa do Vilar, a súa rúa fetiche, era a súa rúa fetiche, porque aquí estaba, en primeiro lugar, o seu domicilio, na rúa de Villar, número 42, o terceiro piso. No segundo piso da rúa de Villar, número 42, estaba o seu estudio, desde o ano 1932. Aquí, Xerardo Esteve e Isa Díaz Pardo puxéronlle unha placa, fai anos. Enfrente estaba a imprenta Nos, con Ángel Casal, e aquí se reunían parte da xeración Nos, por exemplo, Castelao, por exemplo, o Terpedrallo, con moita frecuencia, parte da xeración dos novos, por exemplo, Trajelleste e Carlos Maside, eran frecuentes con tertulios da imprenta Nos, e con mozos, máis mozos, da xeración que chamaríamos nados no 1910, moi importantes, como Luis Soani ou como Francisco Fernández del Riego. Aquí se veían con moita frecuencia. E máis adiante, un poquinho máis adiante, pero tamén nesta mítica rúa fetiche da Rúa do Vilar, estaba a tertulia do Café Español, unha tertulia heteroxénea. En esta tertulia viñan mozos, porque era unha tertulia de mozos, de toda Galicia. Estaban Torres, viña Torres desde Maín, viña Laxeiro desde Lalín, viña Colmeiro desde a súa casa. Tamén aparecía por aquí don Ricardo Vidal Abascal, bueno, cando non era don Ricardo, cando era xoven, aficionado á astronomía, gran matemático e pintor. O xoven Antonio Fraguas tamén aparecía por aquí. E a tertulia estaba formada por universitarios, artesáns, obreiros, artistas, comerciantes, empregados. Tiña un papel un pouco dirixente, diríamos, por así decirlo, por un lado Carlos Maside e por outro lado Rafael Dieste. Isto o di Fernández del Riego. E aquí é onde se movía todo o que estaba relacionado co comité de cooperación intelectual. Había outra tertulia en este momento de Santiago, pero non tiña nada que ver con esta. Era a do derbi, que desde que chegou nos anos 30, desde que chegara a Santiago don Ramón del Valle Inclán, se reunían no derbi. E aí son os maiores, xa xente maior. Pero Carlos Maside tamén interviña alguna vez, tamén estaba invitado a esa exclusiva tertulia do derbi. Agora me gustaría falar do ano 1930, porque o ano 1930 é especialmente importante na biografía de Carlos Maside, pero tamén na biografía ou no panorama general de España nese momento, donde se buscan os movimentos que se van a producir pouco despois. Carlos Maside, en 1930, está en Madrid e é redactor jefe da revista Nueva España, semanario de orientación radical socialista, con aportacións de Marcelino Domingo, cuyos directores, Antonio Espina, Joaquín Arderios e Pepín Díaz Fernández, pretendían resucitar, con permiso de Ortega, a revista España, en esta Nueva España. Tal vez Maside aparece en Nueva España levado por Pepín Díaz Fernández, porque ambos coincidiran anteriormente na redacción del diario El Sol, donde Pepín Díaz Fernández levaba a sección literaria. En 1930 superpóñense no panorama español novos temas forza que se enfrontan nun terreo que desborda a estética. Maside, aínda que pretende dar máis tempo a pintura, de feito nestes momentos ten unha exposición por todas as cidades de Norteamérica, con outros moi conocidos pintores daquela época,
Ainda que pretende dar máis tempo á pintura, digo, a forza do desbordamento político, a forza do movimento social, lévano de un modo natural ao medio xornalístico, e son as viñetas da Revolución Española as que lle dan rápida notoriedade en toda España. Colaboran en Sol e en La Voz, pero é justamente en Nueva España onde aparecen os seus títulos máis conocidos. Ha pasado el orden, la elocuencia, la cárcel, in memoria. En 1930, Maside vincula a súa actividade aos intereses da esquerda política. E por esta razón, ingresa no cárcere modelo de Madrid por firmar o manifiesto republicano do 15 de decembro apoiando a sublevación militar de Jaca, encabezada polo capitán Fermín Galán. O capitán Fermín Galán, que co pseudónimo de Ferga escribía e colaboraba en Nueva España, xunto con outros xóvenes de relumbrón máis adiante, como Miguel Ángel Asturias, que está aquí neste momento tamén escribindo, e que logo o conoceremos mundialmente polo Premio Nobel. Maside pasea polo patio desta famosa prisión, a alguna distancia, claro, con Alcalá Zamora, con Largo Caballero, con Fernando de los Ríos, con Miguel Maura, con Casares Quiroga. É dicir, están tamén aí na cadea, por firmar o famoso manifiesto, o que vai inmediatamente a ser o primeiro goberno da Segunda República. E comparte celda e os pinta a todos con comunistas e anarquistas, de larga estancia xa na prisión, porque estos acaban de chegar, pero os comunistas e anarquistas levan xa temporada. Apenas 3 meses despois, o 14 de abril de 1931, asistimos á proclamación da Segunda República. A proclamación da Segunda República constituye unha revolución. Non é unha revolución no senso etimolóxico da palabra. Entendemos en historia por revolución un cambio brusco con derramamento de sangre. Aquí non hai cambio brusco nin derramamento de sangre, pero sí, en certo modo, é revolución, porque por primeira vez no século XX accede ao poder en España un goberno elexido nas urnas pola maioría social, que vai a gobernar para esta maioría social. Este goberno de intelectuais, chamado tamén a inteligencia, desplaza do poder os poderes fácticos mediante unhas eleccións municipales as de abril de as del 12 de abril de 1931, que poñen fin ao moribundo sistema da restauración. O sistema da restauración estaba caindo xa, porque os 4 pilares cos que Cánovas monta este sistema de restauración xa están no chan. O primeiro pilar é o turnismo, desaparece en 1912 co asesinato de Canalejas. O segundo pilar, as Cortes, en 1917 coas Cortes catalanas. O terceiro pilar, a Constitución de 1876, que é a Constitución da Restauración, desaparece en 1924 co triunfo da ditadura de Primo de Rivera. E o cuarto pilar, que é o rei, lle chega neste momento ao seu momento. Este é o seu momento. Este goberno revolucionario, entre comillas, porque podemos chamalo reformista ou podemos chamalo regeneracionista, sin pecar para nada, pon por fin en marcha un programa como que soñara Joaquín Costa a principios de século. Escola e despensa, aquí sería escola, traballo, despensa, dereitos dos traballadores. É, por primeira vez, un goberno en España coloca o obxectivo de todos os seus desvelos nos máis débiles, nos máis desprotegidos, nos analfabetos. En 2 anos, o primeiro bienio, que se chama o bienio nacionalista ou bienio estadista, van levantar en España máis escolas que nos 40 anos anteriores. Dende o punto de vista intelectual, a proclamación da Segunda República representa unha nova volta ao pobo.
non só para tomalo de modelo, como se fixeron en outras ocasións, senón para invocarlle inequívocamente lealtade, fundirse nel e asumir o seu mesmo destino. Xa que agora o povo representaba por primeira vez a maioría social, tal como proclama e define a Constitución de 1931. España, vía Constitución de 1931, é unha república de traballadores de toda clase, que se organiza en réxime de liberdade e de xustiza. Aquí fanse en realidade tres cousas, tres conceptos, tres valores. O primeiro valor é o binomio hazañista, de política-cultura. Se a política defensa da democracia, esa mesma política debe ser a defensa da cultura. En segundo lugar, se fai realidade unha utopía. Parece un contrasentido, pero é verdade. A utopía dunha nova sociedade nun mundo novo transformado polo coñecemento e pola arte. Pero non é por primeira vez en Europa donde se fai realidade esa utopía. Esta utopía se fixera realidade antes, no ano 1925, no Tratado de Locarno, cando se proclama por primeira vez, penso que na historia, a guerra como delito. Este Tratado de Locarno de 1925 foi firmado por dos estadistas para mí inesquecibles, por parte de Francia Aristide de Suriano, por parte da Alemania Gustav Stresemann. Pouco tempo despois, en 1928, o Tratado de Locarno vai a ser ratificado polo presidente americano no Pacto Ryan-Kellogg's. A terceira valoración, cousa ou concepto que se fai realidade aquí é a fusión da obra histórica coa práctica artística, que confirmou o paradoxo de que os artistas intentaron elaborar proxectos para a nova sociedade antes que os propios políticos, que con frecuencia se conformaron con visións imaginativas. O povo que defendía a República transformou a mesma noción de vanguarda, que se convertiu en vanguarda espiritual, moral e cívica. Entre todos, políticos e artistas, artistas e políticos, e en moi pouco tempo conseguiron espectaculares conquistas. Para España, a Constitución de 1931, para Galicia, o Estatuto de Autonomía, para as mulleres, o dereito ao voto. Mirade, non quero... quixera agora, para explicar esta efervescencia comunicativa, a efervescencia comunicativa que hai neste intre, quixera explicar o paralelismo que existe entre Carlos Maside e Federico García Lorca. Non porque un sea representante da xeración de 25 e outro da de 27, non porque sexan amigos, non porque publiquen xuntos no ano 1932 na revista Cristal e na revista Juncker, non por eso, sino porque as viñetas e grabados de Maside, a actividade da barraca, as actividades múltiples da barraca, as conferencias e actos de García Lorca, por exemplo, ese texto increíble de medio paño, un libro que ele lé na inauguración da biblioteca de Fuentevaqueros. Teñen a mesma preocupación social, o mesmo concepto do popular e o mesmo respeto á tradición. Pero xa na obra personal de cada un deles, as cancións enanas do poema do Cantejondo e as estampas de Maside desprenden a mesma sensibilidade e a mesma preocupación formal. Son formas refinadas, formas puras, formas preciosistas. Pero que este paralelismo, dixen, non só existe na obra, sino na vida de ambos. E se pode resumir na lealtad ao sistema republicano. Maside paga a lealtad ao sistema republicano coa cadea, coa represalia e co exilio interior. Lorca, todos sabemos como paga esta lealtad. Lorca paga a súa lealtad ao sistema republicano coa súa propia vida. Pero é que o paralelismo non queda aquí, porque si nós que somos que vivimos en Compostela, si nos acercamos ao polígono de Vite, nos acercamos ao próximo polígono, veremos dúas ruas que van tamén paralelas, e unha se chama Federico García Lorca e outra se chama Carlos Maside. O ano 1931
1936 empeza con un mal presaxio. En xaneiro fallece don Ramón María del Valle Inclán. En xullo asistimos ao levantamento militar e en agosto asistimos ao asesinato en Granada de Federico García Lorca. Isto, para min, é o pórtico ao que ven logo a Guerra Civil Española. A Guerra Civil Española, que se desenvolve entre 1936 e 1939, é acontecemento da historia contemporánea que ten máis estudios e máis publicacións, máis que o Imperio Napoleónico, máis que a Segunda Guerra Mundial. Para eles, para os novecentistas, e non solamente para os novecentistas, para outros moitos, a definían con cando o mundo se veu abaixo. Porque a Guerra Civil é, sin dúbida, o gran acontecemento vital, a clave que marcou as súas vidas e coincidiu precisamente con ese intervalo que separa a xuventude de madurez e condicionou o futuro de todos eles. Comeza así o exilio e a represión para unha gran parte de españoles. Comeza así unha nova sangría, comeza así unha nova oleada de exiliados típica da historia contemporánea española. A primeira, penso eu que foi en 1914, coa chegada de Fernando VII, e nesta oleada marchan para Francia definitivamente xa, entre eles personalidades tan estelares como Goya, Francisco de Goya. Un movimento cultural, unha segunda idade de oro, tremendamente seguro de sí mismo, foi paralizado pola historia política. A democracia e as libertades reemplazadas. E dentro desta atmósfera opresiva de interceptación e de derrota transcorre a fase máis coñecida e madura da obra de Maside, que nesta situación desenvolve novas técnicas de distanciamento e de extrañamento. O libro de actas do Instituto Santa Irene de Vigo, que garda a historia do centro, refire en poucas líneas o drama de Carlos Maside, profesor de dibuixo entre 1937 e 1939, do que di textualmente: en virtud del expediente de depuración queda separado definitivamente el servicio y esbaja en el escalafón. O cese prodúcese o 16 de agosto de 1939. Con esta resolución, o pintor queda na rúa, sen máis recursos ca súa obra, que non pode ser exposta, publicada e exhibida, e cun nome maldito para o bando vencedor. A partir de aquí, tantos que fuxiron da terra para defender súas vidas, como os que decidiron resistir nela, aínda expoñendo as súas vidas, viviron un exilio doloroso e humillante, tan só comparable en vexacións e penalidades as que sufriron os fuxidos e os apátridas de todos os tempos. Privado dun público crítico e participativo que poidera afrontarse directamente ao réxime constituído e ya condenado ao silencio, Maside evoluciona temática técnicamente cara a novas formas de distanciamento. Dende unha situación de soidade espiritual, reconstrúe en condicións políticas forzadas as formas escollidas do artista marxinado que se aparta da reproducción dunha contemporaneidade oficial que é hostil á arte, unido ás clases populares que non traicionaron as perspectivas históricas e ideolóxicas, identifícase con elas e abre a súa pintura cara a elementos utópicos, onde prevalece unha inesperada e literalmente imposible armonía e xustiza humanas. A súa pintura non é de denuncia da realidade inmediata, pero por ser representativa da non oficialidade é crítica co aparato político oficial o que ignora. Maside está unido sentimentalmente ao exilio, e isto se ve perfectamente nas súas cartas e nos seus retratos. De 1942 a 1950, as cartas van respondendo tenaz e sistemáticamente a variada e versátil realidade que representa o exilio e a evolución dese castigo intolerable dende a fase inicial, encerro defensivo, ata a xenérica forma de desarraigo. A nova situación coloca a moitos exiliados en posicións límite, nalgúns casos irreductibles a calquera tipo de integración, e aínda que algúns, pola súa personal valía, atopasen traballo de gloria en diversas universidades americanas e europeas, a maioría viviron o exilio de forma provisional.
Con respecto ao retrato, Maside, durante o siglo interior, reúne, cataloga, refai e volve a facer, e fai de memoria, retratos dos seus amigos. Algúns están publicados na revista Galicia Migrante por insistencia de Luis Oame, e ele decía con respecto ao retrato: non hai mellor paisaxe que o ser humano. Os retratos son unha representación máis da súa época. Os retratos son a súa personal aportación á memoria histórica. Carlos Maside, con gran sentido premonitorio, di do retrato: o retrato ten a misión de facer permanecer, fixar no tempo, contemplar na ausencia, preservar da progresiva degradación do recordo. Na última década, e estou acabando, 1951, fruto da súa reflexión, publica un ensayo sobre a arte, sobre o realismo na arte, que se titula En torno a la fotografía popular. O publica Grial, número 2, número 26, de outubro de 1951. É un ensayo sobre o realismo na arte, pero posiblemente é unha explicación da súa propia pintura tamén. En 1953, realiza unha última exposición na Sala de Turismo de Santiago, aquí tamén na Rúa do Vilar, acompañado ou arroupado por Ramón Piñeiro, por os seus íntimos, Otero Pedrallo, Álvaro Quinteiro, Bouzabrei, e Galaxia lle escribe un monográfico, lle publica un monográfico escrito por Quinteiro e por Xoán Lero. En 1958 está publicado en todas as historias que se contan sobre Maside, a xuventude de Santiago homenaxea a Maside con unha comida en abril de 1958. Esta comida se realiza no local do seu e asisten a esta comida estudiantes, artistas, poetas, porque Maside recibía no seu estudio con unha salamandra onde queimaba leña, según me contaron moitas veces, recitaba a xente que esta xuventude non conocía, textos de Manuel Antonio. Facía entrar en contacto con Miguel Hernández, con Rafael Dieste, que tampouco nadie conocía, con Federico García Lorca, con Luis Oami. Esta xuventude homenaxeou con unha comida no local do seu. E en esta comida estaban Salvador García Bodaño, os irmáns Ventura e Baldomero Cores, o seu sobrinho Xulio Maside, Gonzalo Rodríguez Mourullo, Antonio Conceiro, Sergio Gallego, Teixeiro Rois, os irmáns Franco Grande, Abelino e José Luis. E seguramente algún máis que ao mellor non nomeo. Si, non nomeo e vou a nomear a Gustavo do Campo, que foi quen fixo a foto. Por iso non apareceu, porque fixo ela a foto. En 1956 escribe unha carta a Luis Oami pedindo que veñan, que teñen que ocupar o seu posto en Galicia, que aquí están os seus postos valeiros e teñen que vir. E eu recollín un texto desta carta que me parece especialmente poético. Di así: quixera ter a ledicia de vervos voltar, pero non na noite, senón nun gran barco branco fumeando pola mar azul, ou baixo a chuvia, polos camiños entre os árbores, que vos coñecerán estremecidos, tremando as súas follas. Non me encontraredes como Samero, todo cambiado, o mesmo ceo, o mesmo mar e o campo, aunque outra sexa ou vos pareza a luz que satura a paisaxe e destela baixo das tellas campesinas. E, por último, tamén unha reflexión de unha carta que escribe ao seu queridísimo Isá Díaz Pardo o 5 de xaneiro de 1958, xa estando moi grave. Xa é unha carta de despedida emocionante, que di así:
Non só os que estades ausentes da mar da terra a añorades, tamén ela os lembra e entristece polos que se foron, polos que fuxiron, polos que se van. A natureza e máis eu participamos da mesma anguria. Saudade, soldade, tamén estou preso delas, polos irmáns ausentes. Que deixaron na terra e na alma as súas fochas. Quen me dera toparme entre vós neses días, amigos Isaac, Antonio, Rafael, Luís e os outros. O 10 de xullo de 1958, justamente vai a facer 55 anos, o 10 de xullo, no seu estudio da Rúa do Vilar 42, entre mobles sobrios, estanterías de libros e pincéis, oliva, pintura e aguarrás, lenzos, gravados e cartas, e a visión directa da berenguela desde a súa vontade, deixounos Carlos Maside, insornable e xeneroso. Deixounos, pero quedou a súa imaxe, e tamén quedou o seu legado. Gracias.